Lucía, unha compañeira de Andrea, sempre lle pega e insulta, e os da súa clase marxinan a rindos. Andrea síntese triste e sola, sen nadie que lle axude. No primeiro paso, Andrea vai falar cun especialista do centro para que axude a resolver o problema que ten coa súa compañeira. A especialista do centro fala co grupo de mediación para que axuden a resolver o conflicto entre Andrea e Lucía. A especialista chama a Lucía e pídelle que lle conte o seu punto de vista sobre o conflicto, mentres as mediadoras toman nota sobre o que falan. As mediadoras chaman as dúas implicadas no conflicto e falan con elas para tratar de arranxalo. Aquí comeza a mediación. Ao final desta mediación, as dúas teñen que firmar un papel de compromiso de respeto por ambas partes.